O Deportivo B topou co Racing máis sólido da temporada e apenas conseguiu crearlle perigo na Malata. E iso que os ferroláns cederonlle o control do balón os coruñeses, pero foi un agasallo envelenado porque non lle lo deixaron manexar nas zonas de risco. O filial pecou tamén de falta de contundencia arriba e acabou caendo vítima dun erro illado. O Xío non acerta a despexar o centro de Pumar e o balón chegalle a Ekedi, quen executa un bo disparo. O gol, primeiro do dianteiro africano coa camiseta verde e único do partido, chegou no minuto 35 cando os porteiros aínda non entraran en xogo. Tras o descanso, lonxe de reaccionar en positivo, Fabril perdeulle a cara ao partido. O Racing, moi serio en defensa, prodigouse máis en ataque, aínda que non volveu marcar. Na recta final do encontro, os de Tito Ramallo foron os últimos en achegarse á área local. Lemos reclamou penalti nesta acción, pero o árbitro amosoulle cartón amarelo. E pouco antes do pitido final, o porteiro Paco estivo máis rápido que Uxío e Oriol para recoller na área o balón que botara Richie. O instinto ofensivo do Deportivo B non se manifestou na Malata, anulado por un Racing que basea agora os seus resultados na seriedade defensiva. Levan 3 xornadas sen recibir goles. Siempre habíamos añorado un poco esa solidez, la estamos teniendo. E a partir de aí el equipo pouco a pouco se irá soltando máis en ataques. A verdade é que vendo o partido, vendo o que propós a hora de xogar, bueno, pues estabas triste porque, bueno, ves que o que queres, o que intentas, hoxe non foi productivo, pero, bueno, isto queda moitísimo, solamente temos que contar que quedan 30 puntos en xogo, así que son moitísimos. O filial do Deportivo volveu saír dos postos de promoción tras a derrota.